ver si está vendado. Vendado. Por qué? Vai a un fusilamento. Non faga chistes fora de lugar. É increíble que aínda haxa xente que se empeña en chamar ao matrimonio fusilamento, suicidio e cousas así. Matrimonio? Entón vostede é o noivo. Claro, por que ríe? Ai, ten que perdoar. É que son de aldea e non me fago que se leva na cidade. Mire, por exemplo, eu nunca vira un noivo vendado. Por que? Non é costume na súa terra que o noivo non vexa a súa prometida co vestido de noiva antes da boda? Sí, tamén ali é costume, porque trae mala sorte. Entón non lle estranará que a miña prometida, ao querer ver o seu traxe xunto ao meu, sin que eu vexa o seu, me vendase. Luís, onde estás? No probador. Non te desvendarías por casualidade. Como ia facelo coas mans atadas? ¡Ay! Menos mal que se me ocurrió esa idea. Disculpa, cariño, por facerte agardar tanto, pero que os oficiales trabucáronse cos adornos do encaixe. De todos modos, comezamos a proba co veo. Sí, fagamos a proba dunha vez. Estou farto de estar así. Morro de aburrimento. Ten paciencia, home. A fin de contas, só morres e só casas unha vez na vida. Señora, sería tan amable de suxeitarme isto que veo. Oh, precioso. Dios, nunca vira nada igual. Oh, a verdade é que os de aldea somos uns aldeanos. Se unha moza do meu povo casase cun traxe como este, Dios, non sei o que pasaría. Oh, estamos tan atrasados na moda. Iso seguro. Ademais, a miña Francisca é unha das máis grandes creadoras de modelos de Europa. Que dis, cariño? De Europa. Son modelos orixinais. Originais, quererá decir únicos. Sabes que non son o único que o pensa. É que casar só cun veo e en roupa interior. Como? Volvicheste tola. Déixame que te vexa. Non mires que trae mala sorte. Sí, non debe de mirar que trae mala sorte. Señora, que non mire. Vou ao cuarto, de seguida volvo. Sólteme. Non o solte, rógollo. Polo menos ata que me mude de roupa. Tranquila, vaya tranquila que eu non o solto. Maldita, sólteme. Sinto, pero é que unha orden é unha orden. E mientras non haxa unha contraorden... Por si cree que vou permitir esta violencia, terá que seguirme. Alto! A parede! Vete a volta! Marcha! Fila esquerda! Oblicuo! Esquerda! Marcha! Atención! Esquerda! Maldita, ven acá que te mato. Ah, non, se me mata non vou. Espera, non creas que vas a escapar. Sei que estás aí detrás. Perdón.
Casaste en vésperas da nosa boda. É iso que me xuraches cambiar de vida. Pero, cariño, non creerás que eu aseguroche. Non, non trates de engaiolarme. És un miserable, iso é o que és. Marcha, marcha que non te volvo a ver máis. Non, escoita. Estaba buscando a esa maldita garda borbónica disfrazada de... E buscaba a baixa saia da señora. Tomáchesme por tonta. Que non, que sí. Como? Que non, que sí, que a buscaba baixo da señora. E sei que se atopa aí. Mellor miremos os dous. Acaso non che bastou con mirarte só? Agora doume conta da clase de monstro que és. Pero, cariño, non desbarres. Mírate soa si queres, e logo terás que pedirme perdón. Pois claro que mirarei eu soa. Veña, véntate. E aseguro... Outra vez. E aseguro que me volveses mentir, esta será a última vez que o fagas. Agarda, che ato as mans. Non crees que exaxeras? Contigo, toda precaución é pouca. Disculpe, señora. Permítame. Vaya, tería un xurado. Non hai ninguén. Imposible. A ver. ¡Ay! Volviches de tola. Descarado. Pero que mosca che picou? Non. Non me picou nadie. Eu estou moi corda. E agora en diante non permitirei que te burles máis de min, do meu candor e da miña inxenuidade. Candor, inxenuidade. Quere casar medio espida e fala de inxenuidade. Pero quen quere Ai! casar medio espida? Quen quere casar medio espida? Ti, acaso non saíches antes só co meu posto? Ai! Agora vas e calumnia. Ai! Acabouse. Non permito máis esta violencia. Marcho. Iso, marcha. Marcha que non te volvo a ver máis. Marcha. Diu, señora. Diu que descaro. Non pasarse cunha señora como vostede. Dê a volta, por favor. E iso... E iso porque non vostede sempre pasou pouco. Porque se ve como outras clientas, pois que se deixan, claro, o malo é que se deixan todas. A verdade é que vostede das poucas, créame. A verdade é que hai poucas mulleres como a vostede. Pero que moi poucas. Non trate de justificalo. El é un vicioso. E vale de calquera con tal que sexa... Como que calquera con tal que sexa? Disculpe, señora, non quería ofendela. Ademais, vostede ten un porte que, como se adoita decir, o porte é o todo. E direite que por un pouquichiño de pelo no beizo non lle está nada mal. Todo o contrario. Señora, chegado a este punto, teño a obligación Que malentendido. que non son unha señora, son o perito contable Atilio Bernasconi. Estou casado
Pero entón, se é perito, contame, é casado? Que fai vestido de dama? Como non sexa para chamar a atención? Chamar a atención. Se soubese como me gustaría evitalo. Nunca me sentí tan incómodo, nin a disgusto como neste momento. É todo por lle facer caso a miña muller. Como? Vai así vestido pola súa muller? Polo meu xefe. Maldita sexa a hora que se ordenou de casar. Un perito que casa co seu xefe, vestido de dama. Mi madriña. Mi madriña. O meu xefe casa, pero cunha muller de verdade, non conmigo. E como pa despedida de solteiro non poden existir mulleres, se lle ocorreu a idea de que nós os empregados nos vistésemos de muller. E eu, a costa de perder o emprego, o puesto, quixen negar. Pero a miña muller, nin escoitarme. Na casa ainda ela leva os pantalóns. Ah, e vostede é que leva as saias. Exacto, e vanme ben. Moi ben. Bueno, tanto como ben, eu non o diría. A verdade é que esa non é a clase de estilo que vai con vostede. A vostede iríalle mellor algo máis moderno, algo así como o meu, por exemplo. E vostede cree? Sí. A ver, mágoa que non teña outro igual. Que mágoa. Pero mire, cáeme vostede tan ben que lle empresto o meu. Bueno, é vostede moi amable. Veña, íspase. Unha prenda máis ou menos. Veña. Eu a miña aldea xa non volvo. Que bonito! Con que consolándote. Estou atendendo a unha clienta ou é que non o ves? Carai, coa atención. Eu como un estúpido creendo que era sastra de teatro. Como que creendo? Que estás insinuando? Non insinúo, constato. Non, vostede insinúa. Sí, vostede insinúa. Vostede tal. Se non fora porque vai vestido de muller, Senón que... ¡Luís, esperta! ¡Luís! ¿Pero por que disparou? Non sei como puido pasar. Vela aquí quen disparou. Foi ela. Non sei como puido pasar. Eu nunca vira fusís que dispararan por detrás. Disparou pola culata. Ai, Dios mío, a cidade corrompeu todo, ata os fusís. Tome. Ai! Morreu o día da boda. O vestido branco xa estaba preparado. E agora xa non o vou poder poñer. Viúva antes que noiva. Agora tendrei que vestir prendas escuras. Ben que me sentan a min, as prendas claras. Ai, Dios mío, que desgracia. Pero mire, por que o toma tan a peito? Non discutirán vostedes. Sí, pero foi sempre así. Antes da noite xa teríamos feito as paces. Se soubese as que me ten liado, sobre todo coas miñas clientes. Non sabe a de veces que tiven que calmar a furia dos maridos enganados que descubriran os seus amoríos. Eu puña a orde e el volta a empezar. Pero cando unha está enamorada, perdoo todo. Non sei quen puido disparar. Nin desde onde. Que pasou? Un disparo. De onde Un momento. Creo que nos están espiando. Quedan aí. Quedan que falando. Que eu vou mirar quen é. Pero mire, escoite, falando de que? Conten chistes. Con tal que falen. Eu sei que foi vos. O que pasa é que son un pouquiño veros.
vos entendo. Pois xa verá que se lle conto o do camelo que naceu sen xoroba, xa verá como entende. Como? Un camelo sen xoroba? É demasiado. Un camelo sen xoroba. Señora! Que... Home, que aínda non rematei. Magua, crin que o entendera. Pois este era un camelo que nacera sen xoroba. E estaba tan triste e deprimido que no cura da desesperación decidiu suicidarse. Ai, un camelo que se suicida. Xa lle dixen que era moi bo. Ai, que bueno, Ai, Dios, canto río. Ai, señora, ai, que desgraza, señor, pero que desgraza. Ai, sí que é unha desgraza así. De acordo, pero non o entendo. Díganme, é de que morreu? É que non lle deixa graza. Basta, esta acaba de chegar e xa quere saber o final. Leva razón, se se di moi pronto o final, xa non ten graza. Siga, que me mata. Ai, sí, mátoa. Tamén a ela. Oian, non dou creto o que ven meus ollos. Levo 30 anos nunha funeraria, 30, e nunca vi nada parecido. Será que son da aldea? De aldea, tamén ela. Ai, que ver que pequeno é o mundo, Dios mío. É que eu tamén son de aldea. Dixo da funeraria. Veu polo meu Luís. Ai, non mo leve tan pronto. Ai, se queren divertirse un pouco máis, pode quedar con ele o tempo que queira. Eu non viña para levar a estes. Ai, menos mal. Eu viña para traer outro. Outro? Outro que? Outro cadáver. Outro cadáver. E co destinatario non quixo retiralo. E teño que retiralo eu. E para que quero eu outro cadáver? Iso é asunto seu. Eu só lo sei que cando o destinatario rexeita a mercadoría regresa ao remitente. E como remitente é vostede, o remitente eu. O remitente de que? Non é vostede a señorita Francesca Ronzón, propietaria da sastrería teatral Ronzón? Sí, son eu. Pois entón, como comprenderá, o cadáver en cuestión só pode ser da súa propiedade. Non. Trabúcase vostede. Aquí só confeccionamos vestiario teatral, non cadáveres. Só vestiario. Bueno, de vez en cando pídennos algún que outro suministro extra para bodas, bautizos, funerais... Funerais? Sí, claro, pero nese caso nós só poñemos o vestiario. O morto sempre o trae eles. Que raro. E este? Que é o que fai aquí logo? Non. Este é un morto meu persoal. Non o alugamos, faltaría máis. Pois eu non sei que decirlle. Eu só lo sei. O cadáver saiu daqui e aquí ten que regresar. A ver, onde está agora ese maldito cadáver? Abaixo, no patio. A decir verdade, a porteira non mo deixou pasar. Dixo que pa cadáveres e bicicletas tiña órdenes firmes. Aquí non se admiten nin bicicletas nin cadáveres, son ordes firmes. A outro? Ai, sí, o meu, casi se me esquece. Pero vostede tamén ten un cadáver. Imposible. Imposible, por qué? Home, non vale moito, pero fai bo papel. E ademais non todos temos a sorte de atopar un cadáver como o seu. Perdoe, señora, que non quería ofender. Entendo que unha persoa da funeraria ande con ese tipo de mercancías, pero unha garda borbónica como a vostede
Non son unha garda borbónica, señorita. Son unha axente de aduanas. Este non é o meu sombreiro. Atopeino aí detrás, estaba probando para ver que me quedaba ben. Mire, o meu é este. Espere. Que me pousa, pero que yo fago. O meu é este. Sí. Xa vexo. Eu non. Pero, que? Esa tanta historia. Que modeis? Como se atreve? Que é o que quere de nós? Darnos explicacións, sabe mal educar. Adiante, e menos cháchara. Señorita, vostede coñece a estas señoras? Está falando das miñas clientas, sabe? Pois vaya clientas que tengo. Oia, señora, xa está ben. Diso nada. E se lle dixen que non me chame señora, porque aparte do bigote, son sarxento de policía. De policía. Da policía. Bueno, estáse pasando, Primeiro, faise pasar por perito contable casado co seu xefe, vestido de dama e con bigote aparte. Non ve que fai o ridículo? A verdade é que está vostede realmente ridículo, mire. Ata logrou que se mofe a miña paisana e pa que la se ría. E logo esta, quen é? É unha enterradora. E comprenderá que para que ría unha enterradora. Unha enterradora. Unha enterradora? Non! Unha enterradora? Non! Son a encargada da oficina de facturación de defuntos. É a que veu aquí. Non vai a pregunta, Arregla un corpo. Un corpo? De que? Un corpo da señora. Ai, a señora ten un corpo. Un non, ten dous. Dous! Ai, mi marido. Aquí están todos tolos. Que aquí de haber un tolo é vostede. E se non vai a mírese no espello. Mire. Sí. Ten razón. Estou tolo. Tolo por consentir disfrazarme de muller. Para investigar a procedencia dun número interminado de cadáveres que partindo desta casa invadiron toda a provincia. Un número indeterminado de cadáveres. Pois sí, hasta hai un pouco tiña un total de 4. Agora, con 2, 6. Pero que? Non me dá apellido. Como que non me dá apelidos? Eu só sei que no control de aduanas ou abrir o baúl para inspeccionar en lugar de material escénico que atopamos un cadáver que como manda o regulamento devolvemos ao lugar de orixen. Deixémonos de bromas. Ou aparece o cadáver ou denuncio a todas por ocultación do mesmo. A ver, rapazas, que non quero líos. Pero, onde ocultaste de eso mesmo? Pero que quere que saibamos nós? Ai, non saben nada. Guardia, cólleme o fusil. Entón, que facían estas pistolas nos seus bolsos? Non, eu asegúrolle que... Eu non comprendo. Non meu bolso. Asasinas! Vostedes vos quen matastes o meu Luís, Alto aí. Quen lle deu esta pistola? De onde saiu? Tiña eu de antes. Moi ben. Que casualidade. Entón vostede ten unha pistola e o seu prometido cae morto dun disparo. Asasina! Fuches ti que matou a noso Luís! Alto.
querese saber de quen é ese tal Luís. Meu, de quen vai ser? Querían quitarmo as moi descaradas. Intentarono todo. Foi unha gran paixón que nos levou aos dous, pero, por desgraza, acabou nas pautas da xastra, entón. Era meu en corpo e alma. Bueno, eu tamén era súa, só en alma, naturalmente. Creo que un día de non ser por ese egoísta... Non fai falla preguntalo, veña. Para escoller a unha muller que comparta o amor dun home con outras mulleres, as que nin tan siquiera me ata un vínculo de parentesco. Por Deus! Menos bromas. En 2 minutos quero ver aquí os cadáveres en cuestión e non admito excusas. É que están abaixo no patio e a porteira dixo que non poden subir en ascensor. Non, no ascensor non se permiten nin bicicletas nin cadáveres. Son ordes firmes e rigorosas. E son 4 pisos, sabe? Pois que suban pola escaleira. Tampouco é para tanto. Ai, que non me expresa. Agora vou vos facer unha pregunta a todas. De onde saiu esa pistola? Deuma el. Ah, non, Tamén a deu, Ah, moi ben, entón decidense a falar, ou que? Así con o noso Luís repartía pistolas entre as súas amiguiñas. Como é iso? Conteste. era para que o defendésemos, porque tiña un triste presentimento. Pensaba que alguén o quería matar. A min fixomo mesmo. Por eso el sempre ia armado. Tamén el ten unha pistola e cun mensaxe para a policía privada. En caso de que me ocorra algo, non crean ni unha soa palabra das que lle digan as miñas amantes. Nin a miña amiga. Diga as miñas amantes. A verdade está gravada na cinta dun manotofón. E manotofón. Está no fondo do arco. Criades ter acabado comigo para sempre. Pero tú non estabas morto. Non o esperabades, Ahora máis vos vale dicir a verdade antes de que o faga el. Diremos toda a verdade, toda a verdade. Toda a verdade. Non se fíen delas. Eu era a única testemuña dos seus delitos. Por iso me mataron. Eu non entendo nada. Que facturar? O foi a facturalos tamén á aldea. O das facturacións foi un invento da querida Francisca. Non é verdade. Sí, é verdade. Así que facturando de cadáveres a destinatarios e inexistentes podía estar tranquila meses e incluso anos. Volverían a facturar
pero é despois. A miña amada prometida sabía que tras un determinado número de viaxes inútiles o material facturado pasa a ser propiedade do Estado. Agora que sabe toda a verdade, cumpra co seu deber. Deteña as culpables. Sinto moito. Quedan as 3 detidas. Non Non, todo é mentira. Eu son inocente. Eu sí que son inocente. Eu nunca abandonei cadáveres. Ademais, a mí os mortos sempre me impresionaron moito. Por certo, onde están eses cadáveres? Non sei. Deixámonos no patio, non? O caso, que parece que saíron. Saíron. Polo menos ese foi o que dixo a porteira. O caso é que no patio non están. A porteira deixou que os cadáveres saísen sós. É que ten ordes firmes. Nenos e cans acompañados, pero recadeiros e cadáveres poden ir como queiran. Pero se eran dous, xa non van sós. Claro, e se ademais iban collidos da man, non hai nada que preocuparse. Pobriños, que teñan cuidado a cruzar a rúa, que é perigoso. Non entendo nada. Nada. Os cadáveres salen de paseo e collidos da man. E as pistolas disparan mensaxes. Viu? Viu o que fixo? Coa súa manía de andar cas pistoliñas. Morreu! Como é posible? Non sei. Estaba comendo estas pastilliñas de menta. Que ricas. Cuspa. Que fai? Desgraciada. É que non sabe ler. Ai, é que se me olvidaron os lentes. Pastillas hipnótico-letárxicas. Ai, entonces a miña paisana está en letargo. Claro. Espabile. Empeza a darlle bofetadas á súa amiga. E por que? Que me fixo? Non lle fixo nada. É o único sistema para activar a circulación do sangue, para conseguir que volte en sí. Bueno, vale. E dígame unha cousa. Onde parece que a súa amiga encontrou este fresco? No peto do seu cadáver. O meu tamén tiña un igual, mire. Ve? Cada cadáver ten un fresquinho. Sí, e poñer a tapa. Tamén ten un. Está en letargo. Siga dándolle bofetadas. Sí. Máncame. Déalle a usted. Dime, e isto que é? Contrato de homicidio. Por nosos contratos? Contrato de homicidio. Empresa de homicidios por encargo. Máxima reserva. Mediante o presente contrato, a nosa empresa comprométese a provocar a morte prematura e instantánea do seu marido. Do marido. Tarifas. Un solo marido, 10.000 euros. Grupos de empresa, 50% de desconto. IBE, a cargo do cliente, o presidente Luís Versace. Quen é ese Luís? Quen vai ser? El. É moi ben. Vostedes pagaron 10.000 euros a ese
por cabeza para que lle quitase de en medio ao seu marido. Sí, por qué? Parecelle caro. Sí, porque ese individuo non matou aos seus maridos, que os deixou en letargo e facturounos a aldea para evitar que os enterrasen. ¡Vergoñado! E que fixo? Preparou a cinta, entregoulle a pistola e fingiu a morte para involucralas. E así ter todo o tempo do mundo para cando desperte escapar co diñeiro. Que non, imposible, imposible. O meu Luís nunca me tería feito unha cousa así. Contábamos sempre todo, queríame tanto, nunca me ocultaría unha cousa así. Sí, dicíache todo o que che conviña. E ti, como unha pánfila, tragábalo todo. Pánfila. Ai, que boas. A verdade é que sodes as únicas amigas que tenho. Esperad, quero facervos un agasallo. Os confites da miña boda, que bueno, esfumouse, pero... A verdade é que este é o último agasallo que podo facer. Ai, graciña. Ai, gracias, Deixémonos de pagar. Por estafa e homicidio simulado. Guarda, vai un favor, pásame a aquela habitación. E pego-lles bofetadas. Claro que non. Tome esta pistola. Pero non será mellor pegarlle bofetadas que tiros. Usted dispárelle se fan parvadas. Se non, bofetadas. Vale. Veña, andando. Vamos. Por favor, nada de parvadas. sigue, puxa. Pero que monais son eses. Deixe, que non me empuxe. Deixe sin iso, que non me empuxe. Vamos. Que me deixe, Vamos. que me deixe. Veña, vamos. Eu a miña aldea xa non volvo, co que hai aquí, non volvo. E usted, deixe de chorar. Imagínese se se chega a casar co desconsiderado dice tal Luís. O meu Luís non era ningún desconsiderado. Non era moi listo, iso sí. Pero era bo, era un anxo. Como un anxo, sí. Como se pode querer alguén así? Sin desaxerar, pero aproveitándose da súa boa fe. Pero cando desperte, que conte comigo. Se espero a que desperte. No, agarde un momento. E mentres, se lle apetece, ofrézolle un confite tamén aquí da miña boda. Que se esfumou. A ver, se lle apetece. Por ser vostede, sabe? E dígame unha cousa. Como se deixou engañar desa maneira? Eu non me deixei enganar por ninguén. O meu Luís nunca se lle tería ocurrido unha cousa así. Ai, non, Non, en efecto, ocurriuseme a min. a vostede. Pois claro, debe saber que fundei unha empresa para o divorcio en seco. Como? Divorcio en seco, moi sinxelo. Como os trámites de divorcio son moi caros e longos, fundei unha empresa para acabar cun dos cónxuges. Neste caso, cor maridos. Deixar secos os maridos. Sí, os maridos. Quererá dicir
deixar en letargo os maridos. Non, quero dicir secos, mortos. Os cadáveres que están no patio son cadáveres de verdade, non en letargo. Ai, bueno, de verdade, se a porteira os viu sair agarrados da man. E se lle digo que a porteira é miña nai, é que seguindo as miñas ordes, ocultou os cadáveres todos no patio. A súa nai porteira. O que me faltaba. Pensou vostede realmente en todo, Pero que do noso querido Luís, que cando desperte, máis lle valerá falar. Pero, como non vai falar, Como que non vai falar? pero vostede esquece o disparo. Xa, entón foi vostede quen lle disparou e o matou, pa que non falara. Pero quedan as súas amigas que poden falar. Ah, por poder, poden, pero eu... Alá, Que pasou? as tres mortas, mortiñas de todo. Disparou que? Pa que lle disparou? Que non fun eu, pero non elas son. Escoite, trozo de mortas se siguen disparando. Un pouco de silencio, caramba! Que un está en letargo! Ai, que ben. Vamos, ai, paisaniña, que ben. Ala, toma un confite, sí, mire que ricos. Toma un confite. Ai, que ricos son. Están mortas. É verdade. Xa lle dicía eu. Quen puido ser? A ver, pero quen quere que fose? Fun eu! Vostede non dixo que poderían falar? Pois as cousas ou se fan ben ou non se fan. Eu terei todos os defectos do mundo, pero son unha muller meticulosa. E agora ordearei que as leven ao soto. A súa nai, verdade? Ai, pois claro. Ai, é tan servicial a miña mamaíña que se me pode aforrar un traballo. Xa sabe como son as nais. Fíxese que xa ten o soto tan cheo de cadáveres que xa non colle nin unha garrafa de aceite. Non, nin unha garrafa de aceite. Mire, déixense de aceite. E máis ben digan, como desde esta habitación as puido matar sin que eu me dise de conta. Ai, Dios mío, moi sinxelo. Facéndolle tragar ás miñas amigas proxectís en forma de confite. Proxectís, Confite. Ai. Pois claro, os confites non son máis que proxectís que ao derreterse a envoltura e en contacto cos zumes gástricos estoupan un sistema moi ensañoso, non cree? Entón nós que tamén comemos confites. Cantos comeron? E o outro? 1, 2, 3. Ben, pois logo escoitaránse 3 disparos. E o seu? Que rapidez! Por eso me contou todo, para distraerme e conseguir que... Que ninguén falase. Xa temos tarefa. Trae... A ver, que espera que penso, porque hai tantos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ataúdes. Trae 7 ataúdes. E vostede, a darse brío, que teña moita presa. Ai, pero mire, é que eu padezco de gastritis. Pode que falle. Sí, pode. Xa pasou dunha vez. Bueno, é igual. Mire, cáeme vostede simpática.
Deixoa no mundo. Mamá, mira, non traes 7, traes só 6. Iso, só 6. A mí dixéchesme 7, non me líes. Sí, mira, dixenche 7, pero agora digo 6. Xa, pero que 7 non son nin 8 nin 6. Dixéchesme 7. Ai, Dios mío, por favor, non discutas. Ai, vasme tolear. Eu así non podo traballar. 7, que foi o que me dixeches desde o principio. Vale, está ben, sube 7. Non hai que rezoe contigo. Perdoe, é que a miña nai é moi nerviosa e non hai que rezoe con ela. Xa sabe, é a idade. É que 7 son 7 e non se fale máis.